As rúas de Lugo mantiveron o ambiente de festa nun San Froilán de tempo outonal. Nos días de sol, os nenos foron os protagonistas principais das patronais. Yo donde mejor me lo paso es en el Grand Prix. A mí lo que más me gusta es el ratón vacilón. En San Froilán me divierto saliendo en la tele. Son festas para gozar en familia. Vengo a las barracas con mi madre y con mi hermana. Todos los años vengo con mi sobrino, porque es una tradición. Vengo con mis primos y me gusta montar en el Grand Prix y en el 6D. 10 días de troula que cada año atraen nuevos visitantes. Es la primera vez que vengo a las fiestas de San Froilán. A mí ya diciéndome pulpo, yo ya subo, que me gusta mucho, no, que está muy bien. E que vir comer o polvo en San Froilán é obrigado. Vimos da Serra de Outes. Lugo e a Coruña estamos moi hermanados, é unha cousa que nos une bastante, non? Vir a San Froilán parece que é algo festa, como se fora festa nosa tamén, non? A gente non falla, nunca, nunca falla a gente. Da igual o tempo, da igual que ten que esperar un pouco, da igual. Vienen a comer o pulpo. Sí, home, eu creo que un San Froilán sin pulpo non se entende. É unha tradición super arraigada, a xente eu creo que está esperando cada mes de octubre pa vir a tomar o pulpo e vivir pues, unha experiencia pues, diferente. O programa de San Froilán incluiu máis de 200 actividades, entre elas a presentación dunha guía turística infantil, de paseo con Paulo. Nela, a boa María percorre Lugo, explicando o seu neto Paulo a historia da cidade. Temos un pequeno mapa, pois pasan polo castro de Viladonga, vai pola ponte romana, pola muralla, tamén está na Plaza do Campo, aí coa renovación desa fonte que por fin bota auga, que está fenomenal, e que en algún día tamén seica bota viño. E, por suposto, na Praza Mayor tamén hai unha alusión a este concello, onde, como di Paulo, os lucenses e as lucenses, pois vimos a pedir consello. Rapaces e maiores tamén compartiron o seu tempo de lecer no San Froilán Tecedeiro. Esta mandara me la enseñó a hacer Hugo, lo hicimos entre los dos, y me lo voy a poner en la habitación de recuerdo del San Froilán. Vais enrollando un alá, vais facendo un círculo. Dende hai 4 anos, Corazóns Artesáns leva cestería á rúa durante as festas. Estamos facendo con mimbre, estamos facendo unha ovella. A técnica que se utiliza é a de maraña. Tenemos que facer a estrutura primeiro, entón facemos as patas e facemos unhos aros para darlle a forma ao corpo. E despois vamos enmarañando todo unindo esas diferentes pezas. A música tradicional e o traxe galego encheron de cor e son o Domingo das Mozas. Eu xa son filla de gaiteiro, entón desde pequeniña participei nestes encontros de música, ou sea, ben espontáneos ou ben organizados pola Asociación de Gaiteiros. Pero aquí en Lugo a verdade que temos moita tradición de salir a tocar no Domingo das Mozas. 13 grupos das 4 provincias galegas concentráronse na Praza Mayor para dende alí recorrer o recinto histórico. A mí gustame ver a música, non sei, a mí concretamente gustame moito tocar a pé de rúa. O gaiteiro creo que necesita ter o calor do público. A veces métete nun escenario e estás moi longe, non? Entón, para min é un placer inmenso. A música acompañou o desfile da Asociación de Amigos do Traxe Galego. Este é un traxe de cotío que usaban para ir a traballar ao monte. Isto é unha capa das montañas do Courel. É, porque cando iban a buscar o jando, cando chovía, poñían isto. Depois levo un chaleco de pana para o frío, unha camisa, unha faixa, calcetíns de lá, uns zocos do zoqueiro de Merza. O Domingo das Mozas contribúe a coñecer a indumentaria galega e investigar sobre os seus usos e costumes. O traxe, a pesar de que eu son de Noia, como estou aquí vivindo e veño aquí a festa, fíxeno con unha recollida que se fixo aquí en Lugo. É un traxe de feira, non é un traxe de garda en absoluto, pero bueno, tampouco é o traxe que se usa todos os días para as labores.
A exhibición dos traxes continuou cun paseo dende a Casa do Concello ata o Parque Rosalía de Castro. Diante do busto da poetisa, tivo lugar a ofrenda habitual na xornada que as patronais de Lugo dedican á exaltación da cultura galega.